tal, señoras e señores? Son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Bueno, mirades, se non nos seguides nas redes sociais, hoxe sí que tedes un motivo máis para seguirnos. Por qué? Porque se os nosos compañeiros do Quen Anda Aí fixeron hoxe 900 programas, nós estamos a nada, repito, a nada dos 500 programas do A Voltas co Prato. Un aplauso, ora, un aplauso. Aí. E teño que dicir, xente da casa, que aí en @voltascoprato estará toda a información, porque vai haber sorpresas. Vou non deixar así sorpresas, igual hai algún que outro sorteo, pero sorteo dos de verdad, Sorteo dos de verdad. Vamos poñer o carto por diante neste programa. Enterrarnos en billetes de 500 euros así, un por cada programa. Un por cada programa, de verdade. Xa sabedes que as receitas son cousa vosa da xente que está na casa, os cociñeiros. Xa os poñemos nós que pasen, por favor. Xulio Mato, Merche Rodal, un aplauso para eles. Ai, que vida esta. Ven o público animado, que nos encanta que veña o público animado. E ven Xulio con ganas de gañar, sí, porque... Victoria. Porque últimamente levantes así, pam. Derrota. Derrota, sí. Últimamente. É que tens cara de perdedor hoxe, Sí, no, eu sempre teño ganas de Sí. perdedor. Sí, o que pasa é que son bo actor. A veces gaño. Parece que o faz ben, non? Claro. Ás veces, parece que o faz ben. No, pero competía contra a mellor. Xa. Fillera de Galicia 2000. Pois hoxe tamén non tes difícil, porque hoxe tes a mellor, porque tes contigo a deusa das tortas. Aí, pesado. Aí. É que nunca sei Está- cal é a túa cámara, Merchi. Estás sempre igual. E mira que sabes onde está a cámara, pero fai no propósito. Bueno, a ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Victoria de Arbo. Hola, chamo Victoria, viña de Arbo. Gustamos dulces e gustamos hojaldres. Entón, gustarían de que me deran unhas recetas. Eu tamén facer de prácticas na casa, de hojaldres, de salados, de como se fan. Mando un saludo a miña familia e aos meus netos. A Dani, que sempre me dice, abuela, non te olvides de saludar a Dani. Moitas gracias. Aí vamos. Salado que es dulce y salado que te dulce, salado que es dulce. Sí que era un pouco máis animada, Sí, eu tamén. Sí que iba a ser un pouco máis animada. Eu hasta fixen así. No, eu pensei que íbamos a empezar moi a tope porque estamos a venres e... Dulce ao salado. Bueno, pois, imos cociñar con masa follada e teño a impresión de que vai ser un doce, outro salgado, polo que decía a canción, Xulio Mato. Salgado. Salgado? Sí, vou facer Sí. un follado de cortello. Vas facer un follado de cortello. Chourizo, touciño, xamón e queixo. E queixo. Moi ben, Moi rico, O sea, Buah. espectacular, Caixas lágrimas, Vaya bomba, No, está me caendo as lágrimas pola xente do público porque están moi animadas as señoras. As señores... Sobre todo Marta está moi animada. As señoras... No, a señora como se tivese, de verdade, como se tivese 15 anos, dixemos follado, escarallouse a rir. Escarallouse a rir, De verdade. Bueno, Xulio vai ser follado de cortello e a nosa querida Merchi, que? Un follado doce, claro. Moi ben, é que vai levar. Enchoupadiños eses doces que veñen normalmente de Astorga, que están Ah. enchoupadiños en mel. Que veñen en caixas no súper Sí, así. os hojaldres, non? Os Ese, hojaldres de Astorga. Sincelos e Que boísimos. ricos. Que ricos. Sí. Bueno, pois mirade, fixadevos, atendede as vosas cámaras porque hoxe no A Voltas co Prato temos follado doce contra follado salgado. Vale, xa está. Hai que desbotar isto xa, O que, o? Xa chegou. Estas caras están me poñendo nerviosos. Señoras, señores, cociñamos con masa follada no Voltas co Prato, marchamos con Merche Rodal. Veña. A ver, Bueno. Merchiña. Son boísimos, riquísimos Sí. e moi sincelos. Ajá. Precisamos unha lámina de masa de follado, Que, por certo, hai que dicir sempre que a masa de follado aquí témola. Sí. Comprada do supermercado, pódese facer, é un pouco laboriosa. Sí, non? pero pódese facer na casa. Pero o resultado do super sempre é bo, Sempre nos presta do supermercado, sí. Vale, temos que procurar facelo do mesmo tamaño, vale? Todos. Sí, porque van a ir uns sobre outros. E non terás un metro. Teño un bo ollo, entón eso espero que me serva. Sí. Así. Porque despois con Son- isto que vas facer, como os de Astorga, claro. Sí. Vale, Son vale. moi sincelos, son riquísimos.
Que guai. Vou poñer unhas capas por riba de outras e van ir ao forno. E se xa che saliu máis delgado. A xente da casa que nos chame 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar pois para decirnos o que queirades, se cociñades coa masa de follado, se non se vos gusta máis doce, salgado, o que queirades. Vos chamade e recordade que, como sempre, repartimos cartiños Merchi Rodal 50 euros dunha vez. E 50 euros doutra. Moi ben, no Voltas co Prato da Televisión das Masas. Mira, Vamos tes o así. calibre por aí. Un que? Un calibre No. para medir, ¿no? Pero creo que están perfectos, ¿eh? Como moito, 2 milímetros de diferencia entre un e outro, non Ti máis. crees que están ben? Nós fiámonos de ti, porque... Mira, vou facer un xarope, porque cando Dale. estean feitos, le enchupámolos en xarope. Ajá. Xarope que leva mel, O sea, que levan un baño de mel. sí, mira, Que guai. 200 gramos de mel. Hola, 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 hola. Moitísimo Cen. mel, eh? Moitísimo 100 de mel. azúcar, que son estes 100 de azúcar e 100 de auga. Se, eu entendo que despois o que vai facer vai ser encharcalos aí. Vai nos enterrar en xarope. E un pouquiño de limón. Eso que é para aromatizar? Non, porque fai que non cristalice o Pensei que era azucre. para aromatizar como che gusta a ti. Entón, Podería. mel, azúcar, auga E limón. e limón. O zume de medio limón. E poñémolo aí. Poñémolo A a tope. ferver e despois 5 minutiños a lume baixo. Agora, importante, os follados van a levar 3 capas. Ajá. 2 capas non van a levar buraco e a terceira poñémolle un buraquiño. Claro, como cando os compras. Que tamén levan un buretiño arriba e todo. Entón, 2 capas normais E unha con buraco. 2 capas normais e unha con buraco. e falo todo así a ollo. Oye, se tiveramos un descorazonador deses de mazás, No, eso no. non? Pois No, non, é non que- temos. É que o descorazonador a min, sabes, séntame mal. Mira, Síntome mal cando utilizades. Mira, así parecen máis caseiros, parecen máis da casa. sí. Pois Sí, eras. sí. Son Hola. caseiros e son deliciosos. Oh, cuidado, porque está facendo a deusa das tortas. E porque son moi sinxelos, sabes? Isto Correcto. non ten ciencia ninguna, eh? Isto chamanlle, ali chamanlle como mielitos, non? Ou así. Mielitos de mel, porque como van meliños... É meliño, aquí serían meliños. Se os Meliños de bautizáramos cangas. aquí, Meliños de cangas, facemos hoxe, non voltas comprar. meliños de cangas feitos con mel galego. Moi ben, eh? Vamos deixar a Merchi traballar, que se ve que é un pouco minucioso o seu traballo. E imos con don Xulio Mato. Atención, eh? Atención. Crujiente. Crujiente, creo que nunca será suficiente. Esto de rapearme y Toma, encuentre. toma, No sé, ¿qué? toma. Ahora tienes que levantar los brazos, tío, así. Así. Otro chucho tu madre que intenta conseguir que esto me suene mejor. No Ahí. he caminado Bueno, A ti falta chumbrao, eh. mira que... Sí, este que ven, A este ti, que ven. a ti, de verdad. Bueno, atende, que me está hablando Cóntame, aquí. cóntame. Fálame tanto que me descolgan o chiste. Veña, cóntame. Mira, mira, Envolvíchelo eso, xa, o- mira eso. Que ben ule. Masa de follado, mira, masa de follado. Pero cada vez que dimos masa de follado, a señora risa, eh. A señora dalle risa, dalle risa. Cada vez que di masa de follado, ja, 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 Mira, ja, ja. mira, Señorita, perdón, señorita. aténdeme a mí, ó. Sí, atendo. Deixa a Marta. Vale, vale. Mira, tociño entrefebrado, queixo e xamón cocido. Este Moi é ben. xamón cocido braseado, vale? Vale. Vale. E Entón, aquí temos o círculo. Que facemos? mima, pero eso é enorme. Claro, sí, mira. Poñémolo aquí. Que animalada, eh. Que animalada, eh. Malada, eh? A Mira, ver. Poñemos un poquinho de xamón. Vas seguir facendo isto? Claro. Toda a tarde. É o que teño pensado facer. Xamón, queixo e touciño entrefebrado. Eso, Poñemos agora queixo. Moi ben. Son dúas láminas enteiras de, De masa, masa. follada, vale? Eh. Mira, e agora vimos para aquí. E vamos... Ah, e vimos. continúas. Isto queda súper rico e tes unha torta que enchadera o día do teu cumpleanos. Claro, porque eso vai ser unha torta salgada. É unha torta salgada, claro. Vale, vale, vale. E repetimos a operación. Vale, vale, teño medo Entón- que che cae, eh. Entón, Sí, sí. mira, podes meter o que queiras. Que queres meter solo queixo de arzúa de todos os tipos que tedes, curado, sin curar, pois métello. Ti botaste de queixo de barra. E o queixo de barra porque Loncheado. é máis fácil de manipular, vale? Moi ben, non por moi outra cousa. Queixo de barra, pero galego, eh? Sí, do bo, do bo. Do bo, do que é queixo, non eses preparados lácteos. Este Ai, é ai, queixo, ai. Ai, ai, ai. Vale, que é importante, sobre todo cando hai nenos nas casas, comprar queixo en lonchas, non preparados lácteos. Atención que eso parece, había que poñer, para isto había que poñer xirarei como a roda do muiño, xirarei nas tuas augas de muller. Vale, e tamén se ríe, señora, tú lle máis gracias, señora.
O señor está de quiero. Está todo. Bueno, estades atentos Bueno, ves? na casa ou non. Xa casi Fixadevos estamos. que curioso que está facendo Xulia. Xa case está. Aí, Unha rodiña, a ver. volvemos así, ves? A masa de follado é super boa porque sirve para todo. Ajá. Queda así crocantiño, é moi agradable. Moi ben. E despois isto vale meter no forno. E despois isto vai ir ao forno. Claro, como é bastante disco, unha hora, vale? Vámoslo ter unha hora a 180 graus. Moi ben. Pero xa che vou explicar despois como, porque vamos tapar, vale? Moi ben, voulle pedir a nosa convidada que veña porque ten que ver isto antes de que vaya ao forno. Así que pase, por favor, Victoria de Arbo. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Victoria. Arriba, Hola, Victoria. Que tal? Benvida. Hola. Como estás, Victoria? Moi ben, moi ben. Bueno, benvida. Eu vexo-te espectacular. Pois eu tamén. Vexo de maravilla. E teño que dicir que, claro, pronto te deixan a festar. En non se queda moito, Sí, non? sí, queda aí unha fervura. Perdón, cuidado que aí se bota. Ah! Merchi! Ai, que se te escapa un pote. Aquí, mirade que bo rollo hai entre eles, verdad? A pesar de a pesar de que Xulio sabe que vai perder, botalle unha mão a Merchi. Isto funciona así. Pero iso é porque hoxe pola noite fixemos unha visita na cárcere, Seica. Ah, é verdad. Isto podémolo contar rapidamente. É que Merchi Rodal soñou hoxe que iba a visitar ao cárcere a Xulio Mato. Non sabemos por qué, pero foi así. Por qué? Liouna na tele, sabes? Prendeulle no plató? Non sei que fixo, pero collerono como cabeza de turco e levaron ao cárcere. É que todo o mundo sabe que o que levarían ao cárccere sería a Xulio, non sería a ningún dos. Eso te... Sería Xulio, é así. Victoria, mira, ten unha masa follada mira. salgada Mira, que fixe leva unha por dentro. especie- Conten. Unha especie de Queso. disco, vale? Funo enrollando Con e queso metinlle, remollado. pues, mira, hai xamón cocido, hai queixo e hai tocillo entrefebrado, vale? Entón, agora isto vai ir a este molde. Eso vai enchear moito, Xulio. Isto vai nos encher prácticamente todo o molde, Sí? vale? Si, corremos o risco de que aquí no centro non nos coza ben. Entón, Ah. é importante ter o forno precalentado como ten que estar. Precalentámoslo a 190 ou 200 e despois baixámoslo. Eu vexote un pouco... Está prendido, está quente, vale. Está quente. Vale. Está quente. Moi Vale, entón ben. agora que temos que facer? Pintalo, Con o viño, como sempre, non? pintámoslo con o viño, É o momento importante que é o do chourizo cando vai. despois do ovo. Despois do ovo para que se nos agarre. De verdad, eu hoxe non podo falar por esta santa boca que me deu miña nai, porque todo o que digo, a señora faille gracia. É increíble. Vamos deixar a Xulio Mato Pero vou aí. ir pintando, vale? Vamos Vou ir deixar a pintando. Xulio Mato pintando aí e vamos ir xunta Merche a ver se a señora me escoita menos dese lado. Vente con a Victoria. Hola, A Victoria. veces un pouco menos de oído deste É que deste, non? que non pode dicir nada. Bueno, estás facendo unhos follados de Astorga, non? Sí, Cóntalle. follados doces. Son estes que venden nas caixas no súper, nas Os caixas hojaldres das azuliñas, torres, que non? están enchoupados en mel. Pois entón tiña masa de follado, cortei en anacos máis ou menos iguais, e o que teño que facer é poñerlle un pouquiño de auga, xa lle puse. Vouche montar un, por exemplo, Ah, mira, vale. estes teñen un pouquiño de auga, entón poño un Pégalos. por riba de outro, que se pegue, mira, xa non ten auga. Fais así tan fácil, de verdad. Sí. É moi O- sorprendente o fácil que é, mira. Un pouquiño De verdad, auga. o follado de Astorga que levamos comendo toda a vida, tan rico e tan Sí. saboroso, simplemente a un pouco de masa e xarope. Xa está. Claro. Ahora outro pouquiño de auga por aquí, e o de arriba ten un buraco. Vale. Presionamos un pouquiño e pintamos un pouco de ovo. Vale. E así van ao forno. Despois, ese que teño nese caciño, e mel, con auga, con limón e con azúcar, e despois, cando saian do forno e estén fríos, enchoupámolos nese xarope. Pois non están tan... Tan Enchoupadiños. húmidos, verdad? Normalmente Non están tan, así humidillos, que se sí. pegan as mans. Que se Sí. pegan as mans, é verdad. Bueno, Victoria, eres máis de doce ou de salgado? Bueno, tanto dun lado como do outro. Tanto monta tanto, non Tanto, saber como como Fernando. saber como Fernando. Aí está. Bueno, pois vas ter que ir pensar á zona de sufridores ali. Ademais vas ao lado da señora. Ao lado da señora. Vas ao lado da señora, así que... Señorita. É a señora máis feliz de Galicia, porque lle dis unha palabra e rise. Que sí. Entón, ti arrímate a ela, E rimo as dúas. arrímate e riden as dúas, xa veredes. Veña, un aplauso para Victoria, que está por aí detrás, Está con nos, con a Voltas Contrato da Televisión de Galicia. Ah, veña. Bueno, hoxe cociñamos con masa de follado, unha das máis festexadas invencións culinarias, sobre todo, dende que os nosos amigos, os franceses, como non, lle deron unha voltiña hai uns 200 anos. Facelo na casa non é complicado, pero resulta un pouco laborioso. Hai que ir alternando capas de masa con outras de manteiga e dobralas unha e outra vez. E nese dobrar de capas, pois está o seu segredo. Cando pasan polo forno, evapora a auga da manteiga e dese xeito vemos as famosas capas en croissants
follados de astorga, pastéis, empanadas ou calquera maravilla que vos guste. Eu, particularmente, anímovos a mercala xa feita así, porque sodes vagos, como a min. Como facemos nós hoxe. E así podedes probar algunha das nosas propostas sen complicarvos demasiado. Contádenos que tal vos foi en @avoltascoprato. E vou con Merchi, porque me estaba rompendo a cabeza antes con que quería ir ao forno. Bueno, vámoslo a deixar ir ao forno. Pero antes, imos facer unha pregunta de concurso, Merchi. Veña. Estás preparada? Estou preparada. De que localidade... Xa sabes a resposta, non? A ver, depende. De que localidade é a receita que está facendo Merchi Rodal? É típica da Astorga, pero fíxenos en Cangas esta mañá. Estalo facendo aquí, Merchi. Sí. Pero Sí. Bueno, por da Astorga. 664-483419, chamade a Voltas co Prato. Aí están esos 50 euriños. De que localidade é a receita de Merchi? Astorga. Moi ben. estaba. Imos ao forno con Merchi Rodal, vale? 15 Merchi, minutos a 200 recontrachégate conmigo. Métete aí no forno, moi ben. 15 minutos a 200 graus. 15 minutos a 200 graus. Vamos a respetar, vale? Bueno, podes facer un pouco de maxia se queres. Vale, pois vou con Xulio Mato, mentras tanto, a ver que me contas todo. A ver, que roda esta. Xirarei como a roda do muiño. Mira que bonita xa pintadita, Tal, podela ver, ven aquí antes. Rima tamén, Galicia, non teñan medo, mira. Mira pa aí. Mira que Como chula, brilla. Que bonita, Que beleza, que preciosidade. Eso é unha fantasía. Parece mentira que o fixaras ti. Que parece mentira que o fixaras ti. Pois aí o tes. Sí. Por eso estou aquí. E ti aí. Sí, pero eu teño adiante. Sí, e cobras máis. Bueno, eso pensas ti. Digo eu. Bueno, Veña, como vai o chourizo? Ahora simplemente vamos a esperexar por aquí. Ah, que guai. Vale. E deixámoslle un poquinho por aí, porque así se Vale. vai amedrando, vai non ir cubrindo tamén. Vale, atención a este follado de cortello, porque sí que é verdad que o de Merchi ten moi bo aspecto, pero claro, Claro, pero non ten chourizo. isto é Galicia. É que isto é Galicia, foi botarlle o chourizo por riba, levar touciño entrefebrado, levar queixo, levar xamón. Claro, Entón, que leva? Estás moi a tope. É o material do que se fabrican os soños. Porque soña Merchi contigo, ves? Por isto soñou Aí Merchi está, con Xulio aí está. Mato. Ou por iso mandaron Veña, ao pois ahora, cárcere. Unha hora, 180 graus. Estaría o forno a 200, baixaríamos a 180. Me casi que peta, ten razón. Claro. Unha hora, A 180 graus. 180 graus. Vale. E vexo que tes por aí queixo azul, Pois tes sí. noces, Pois sí, tes porque llevo manteiga, a que facer- raro. Que máis tes? Pois vamos a facer unha salsiña super express de queixo azul e Moi ben. noces para Moi ese Parece follado follado salgado. salgado. Entón, mira, ben, primeiro de Xulia. todo, vamos a poñer aquí a derreter a manteiga, vale? Ti sabes que o queixo azul ten tantos amantes como Por detractores. eso vamos a poñer ou nun lado ou nunha cunquiña aparte, vale? Claro. Por si acaso Sempre. non lle gusta a convidada. Claro, non? sempre que teñamos cousas así raras, vámonos a facer así. Sí, claro. Por si acaso Victoria di... Eu vou mariscar, Eu vou mariscar. Non sei a Victoria. Victoria, gusta o queixo azul? Bueno, espera. Vamos ver a Victoria. Victoria, gusta o queixo azul? Sí. Dixo sí, Sí, pero primeiro fixo... Sí, home, sí, pero sí que lle gusta. Sí que lle gusta, pero ainda non sabe. Sí que gusta, pero ainda non sabe. Isto que é? Eso é un poquinho de caldo de ave, vale? Caldo de ave. Un caldo de ave e vamos Vamos. derretendo aí un bo trozo de manteiga. Caldo de polo. Caldo de ave, bueno, de ave ou de polo, vale? Como Vale, queiras. por pan polo aí, no... Vale, Miña pues aí. caldo de polo. Entón, agora o que facemos é trocear. Ves? Sabes que é iso? Eso é o forno de Merchi, supoño, non? Correcto, o forno de Merchi. Vamos deixar aquí a Juliño facendo isto, a ver como remata. A ver como remata. Rodal, mirade a imaxe televisiva deste programa. Toma ya. Quero un tachán cando saques, A ver, saco aí. Saco aí, porque están espectaculares. Bueno. ¡Qué bonitos! E todavía falta enchoupalos. De verdad que é increíble o que medran de tamaño, Sí, porque claro, eran 3 láminas Sí, de sí, nada máis. masa. Sí. Entón vai medrando cada unha, as 3, ¡Qué e dan bonitos! altiños. ¡Qué Pois gusto! a E ver, agora as que vai? enchoupalos. Ahora hai que enchoupalos nese... Con esto, con claro, esta neste mestura, xarope. Mira, vamos a ir. Mais ou menos medio minuto así por cada lado, e vai no gusto, sabes? Ah, valos meter aí. Sí, Ah, damos vueltiñas. pois sí que levan xarope, entón, Sí. Cando os mercas... Mira, vouche contar o que lle pasa a miña recepcionista Diana. O marido colle as caixas e as pesa na froitería, porque a caixa que máis pesa é a que está máis enchoupada.
Atención! Vai me Truco do matar. voltas co prato. Cando merquedes unha caixa de mielitos de Astorga, podedes hojaldre, pesala no súper, porque a que máis pesa é a que trae máis xarope. Tamén che digo unha cousa. Ou ten outro chisme demais. Hai que ser ajarrao. No, o que pasa é que lle gustan Pero moi bueno. enchoupados. É moi listo, é moi boa, É de moita inteligencia esa, é de moita inteligencia. Gustoume. Truco da voltas co prato. A ver, Severino, que tal? Boa tarde. Ai, Teodora, perdón, Teodora. Hola, buenas tardes. De Pontereas, non? Sí, sí. Bueno, como estás? Ben, un día moi bo. Bueno, contame, a ver, a ti que che gusta máis? A receita doce ou a receita salgada que temos hoxe? A dulce. Bueno, A doce, dixo. Non sei que dixo, non Eu creo que dixo a doce, que ben, Non hai que creo- me quitar. Eu creo que Teodora ten bastante claro que Xulio xa acaba no cárcere. Xa sabes que hoxe Xulio non volve para a casa, Teodora. Non é para tanto. Bueno, por 50 euros, a ver, de que localidade é a receita que está facendo aquí don Xulio Mato? Oi, digo, Merchi Rodal, perdón. De Astorga. Moi ben! 50 euros, un aplauso para Teodora que leva os 50 euros do voltas co prato deste venres. Oiches, Teodora, cando queires, xa sabes que podes vir, que estás convidada. Vale, muchas gracias. Bueno, se vale, é de que non vas vir, pero bueno, non pasa nada. Nós mandamos igual os 50 euros. Un bico grande, chao. Muchas Chao, gracias. chao. a vos, muchas Hasta logo, gracias. guiño. Chao. Mira, medio minutiño máis ou Ten menos unha por pinta, cada lado, ten unha pinta O xarope increíble. con mel. Mira xa como brilla, mira que se está vendo na Claro. cara xa como brilla eso, Oh, Agora hai que enchoupar ben ten boa enchoupado. pinta, ti dixeches que era fácil, e si que é moi fácil Moi de facer. sinxelo, xa mirache, Sí, nada, sí. non ten nada. Sí, no, moi Despois quedan fácil. boísimos. E digo eu, Igual esto- non se podo gañar e todo, Igual sí, Ou perder. ou Ou perder. perder. Hai dúas opcións. Hai dúas, non hai moitas máis. E digo eu, isto xa nin o quentes nin nada, non? Nada, isto xa está. Un can. Ese é o forno de Xulio. Ah, vale. Sí, porque é un pouco can, el. Veña, vamos alá. A ver, Cadelo. Vente para aquí, Cadelo. Como son? Tobi. Como son can? Mira, tamén lle fai gracia, señora, ves? A señora, tú di fai gracias, Está señora. faltando respeto. Abre aí. Pero has de tragar as Bueno, túas bueno. palabras, porque mira o que teño aquí. Mira. Voume tragar... Follado de cortello. Voume tragar as miñas palabras. Como Poñede Dios un manda. tachán a este Aí va. home, Vai, mi. Poñede aí un tachán. Vai, Xulio, Guau. Que non se che queime esta, Xulio. No, son se queima. Ostras. Venga, facemos unha festa. Isto Pues vamos. ten festa Mira, gastronómica. Mira que pintaza. Isto se non ten festa gastronómica hai que facería xa. Sí, isto Antes ten- de que acabe abril. Isto ten festa gastronómica, se non facemos, ya. Eso é. Sí. Mira, entón agora isto, con moito cuidado, vámoslo desmoldar de aquí. Hola, que chulo. A ver, onde teño a ferramenta, que trouxe unha Ah. ferramenta. Espectaculares propostas, vas desmoldar, eu, mientras tanto, vou Eso. falar coa xente, se me deixan. Se che deixa- Os do público se do che Voltas deixa, Cobrado. Marta. Vou levar o micro, porque dá-me a impresión de que vai falar máis dunha. Dá-me así, vamos alá. Vamos alá. Ahora podedes aplaudir, ahora que tanto rirse, ahora aplaudir un pouco. Amén. A ver, Victoria. Dime. Victoria, como estás? Eu, mira, sentada. Nunca me cansaré de oír ese chiste, de verdad, Estás ben? Ben. Sí. Sí. Querías ideas para a masa follada, de momento cal che convence máis. Bueno, eu ata aquí vou facela desde logo. A de Xulio, Sí. dixete desde logo, Na casa farera días Bueno, adiante. Mira, está a xente vendo na casa e vai Ya. ver agora mesmo esas dúas pedazos receitas. E a outra tamén. A outra tamén. Mira, aí tedes. Señoras, señores, follado 12 contra follado salgado no a voltas co prato da televisión de Galicia. Pero que lle pasa? Pero que lle pasa? Mira, o follado da la dulce está moi ben, Dolce. pero... o dulce, pero o mellor follado está este, porque leva o chourizo tamén. Bueno, mira, non aguanta ningún cámara, chaval. Non aguanta ningún cámara que lle baila a cámara. Como se chama vostede? Eu chamome Marta. Marta, tens que vir ao programa, Home, normal. Xa estou aquí, eu non me No, pero ves. tens que vir cociñar un día. Era para vir, hoxe non me deixaron. Bueno, é que hai moita xente que quere vir. Sí, pero iso non é así. Se se dice unha palabra, é unha palabra, punto. Ti cando queres vir? Cando queres vir? Eu, Cando queres vir? Rápido. cando me traen. Pois xa virás. Pero hoxe tocaba a min que me dixeron que viña eu. Vale, cambiar as cousas, iso non me gusta. Bueno, pues non te Iso non é preocupes. palabra. Outro día ves. Non Vale, te preocupes. Tranquilo, eu veño que os padres me dirán. Vamos a dar un aplauso a Victoria e vente que vas probar comigo. Veña, levántate, vente comigo. Vente por aquí.
Bueno, entonces creo que ímos ter que traer a veciña, tamén, Sí, sí. ao programa. Tanto da pinta, sí. Hai un trociño. Bueno, Victoria, que che pareceu o de Xulio Mato? Mira. Me gusta, Vamos a Sí. poñer Eu as cousas así con unha queso pouquinha salsa ao arredor. bocatas Sí. así, suelo facer. É un aspecto maravilloso, E agora poñémoslle unhas poucas noces. Non o dixen, pero pido un fortísimo aplauso para Don Xulio Mato, o cociñeiro do follado de Cortello. Vente por aquí, anda, vente por aquí. Xulio, fantástico, pero atención, porque Merchi, mira, ademais que fixo aquí, parte isto de aquí. un batido. Bueno. Fixen un... De sandía. Engadeu un así batido fresquiño. de sandía. Con sandía, amorodos e un pouquiño de menta. Moi ben, Está moi bien. Está un día de calor para tomar algo Tampouco dixen, pero un fortísimo aplauso para a nosa deusa Merchi Rodal. Ven por aquí, por favor, Victoria. Colócate aí. Empeza a probar e, mentras tanto, eu reparto cartiños. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? Follado de Cortello. Veña, que se ría a señora, por favor. Que se Follado ría. de Aí está. 664-483419, chamade. Como se chama a receita de Xulio Mato? Follado de Cortello. Aí está, con chourizo, que quede Con ben chourizo. claro. Moi ben. Veña, imos a Ourense. Pilar, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Rápidamente, como se chama a receita máis graciosa dos 460 programas que levamos e que fixo Xulio Mato? Follado de Cortello. Moi ben. Aí está. Ten moi boa pinta. Moi ben, Pilar. Moi ben. Pois, oiches, Pilar, ti se tiveses que probar un, cal probarías? O follado de Cortello. Bueno, moi Ten boa ben. pinta. Claro, porque os outros seguramente xa os probaches, non? Sí, os outros son máis conocidos. Pero mira, Este é novedoso. Pero o de Merchi leva aí a sandía, entendes? Que eso tamén é. Isto tamén presta. Moi Claro. Tamén. Bueno, un biquiño grande, moitas gracias por chamar, vale, Pilar? Vale. Veña. Moitas gracias a vos. Parabéns Polo polos 50 programa. euriños. Gracias, Hasta parabéns logo. polos 50 euriños. Esto está moi bueno. Victoria de Arbo, vese que lle gustou, Esto está moi bueno. porque non para de rillar. Sí. Vámonos a deixar. Está moi bueno. Ti cando queres, probáchelo de Merchi? Sí, probou. Sí, vale. Os dous están moi bons. Vale, pois vouche facer a pregunta. Os Victoria de dous Arbo. están moi bons. Victoria de Arbo, algún día faremos lamprea, pero quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Eu vou a favor das mulleres, pero teño que darlle a él que está moi Don Xulio Mato, aí está esa victoria! Hai que Cortello. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Hai que Queden ser. coa actualidade Core Galega. Vémonos luns con máis receitas. No voltas co prato. Chao. Salado y dulce eres, qué rico es eso. Salado, corazón, salado, sí, mi amor. Salado es como me gustan tus besos. Tan dulce corazón.